indo a traballar nun coche como este, vas por aí, dache tempo a opinar, porque a desbarrar e pensar moito, porque vas á velocidade dun candidato presidencial aos Estados Unidos. Pero bueno, hasta ahora, porque claro, Joe Biden deronse conta que ese home está pa unhas sopas e pa unha siesta nun sillón reclinable máis que pa outras labores. E bueno, deixarono descansar un pouco. Pero estaba pensando así en opinar, e a opinión desta semana en galego, non só porque esta semana sea, pois, 25 de xullo, a festa da nosa comunidade, sino tamén adicado a uns madrileños que coincidín con eles o domingo pasado. O domingo pasado, poñedevos en situación, estábamos en Mera nun concerto infantil. E claro, había ali unha nai e tal. Claro, es que es una pena que non entienden la letra e tal. Claro, eu pensei, non entienden la letra. Piripipí, pipí, pipí, isto bailase así, ai que sí, que sí, que sí. Compleja la cosa, verdad, chica? Claro, non entendía a letra paisana. Claro, bailaches Carolina, bailei sí señor, claro, entendo que é unha asimilación de conceptos dura, difícil, e a barrera idiomática era considerable. Pero bueno, eu xa tamén digo unha cousa, que home, ti vas de vacacións por aí, digo eu que vas para conocer algo distinto, non sei, non digo que te mergullas ata o fondo en culturas diferentes, pero neniña, molla un pouco o pé, tampouco se estamos pedindo que te metas en fonduras. E iso, aparte, despois tamén me deu que pensar, que digo eu, claro, imagino que ti escoitas por primeira vez unha canción de Karol G, de C. Tangana, de Shakira, de Aitana, tal, e ti xa entendes toda a letra, porque como, a ver, hai tanta claridade no idioma que utilizan e tal, e vai todo, é dicir, é todo clarísimo, aí entendes todo, entendes todiño, claro, normal. Que despois me dá que pensar noutra cousa, que desto, decía Aitana, eu sempre me causou fascinación o manager de Shakira, e xa non solo polo cambio, polo tuneo que lle meteron a Shakira de cando eu era adolescente. Shakira, cando cantaba aquilo de ciega, loca, sordomuda, a imaxe de Shakira era unha, e dai pa diante a imaxe de Shakira pasou a ser outra. E digo eu, non sei, a sección de tuning esa, chapa e pintura e tal, é considerable, pero sobre todo decía que me fascinou o seu manager, que conseguiu colocala co pouco que canta Shakira, porque vamos é o que hai, pero sempre mundiales, Eurocopas, Copas América, ainda acaba de actuar aí nada na final da Copa América, en todos eses saraos que se debe mover pasta dura, en todos eses saraos sempre colocan a Shakira. Digo, o manager é un máquina, pero parece que hai sucesor, porque o da Aitana tamén me parece que ten detalles a analizarse. Eu non analizo cuestións musicales, porque non conozo bastante para facelo, para valorar as cousas na súa xusta medida, pero o que si vexo é, ou mellor dito, escoito que nas radiofórmulas estas, que, a ver, o que sona, as cancións que ti escoitas por aí pola radio, é porque pagan, que é un sistema de promoción. E despois os artistas, pois imagino que os cartos gáñanos pois cos concertos, cas reproducións a través de plataformas tipo Spotify ou YouTube, ou non sei como funciona, pero os discos, eu creo que ahora, quen compra un disco? Eu creo que hai moitos anos que non compra un disco nin Dios. Entonces, desto que decíamos, das radiofórmulas que se paga para tal, eu no día, ao mellor estás ali traballando, estás sonando a radio, escoitas 4 ou 5 cancións distintas da Aitana no día. E digo, ese despliegue de promoción, product placement, eso tela, eso non o fai calquera. Entonces, eso ten que haber detrás unha estrutura aí de promoción importante.
Non sei, pero bueno, pouco máis, vou parar aí diante que vou tomar un café. Ala veña, chao.